Desde o Goberno alternativo do BNG temos claro que é urxente un cambio de rumbo para frear a especulación coa vivenda e que esta volva a ser o que nunca debeu de deixar de ser, un dereito das persoas para poder desenvolver dignamente as súas vidas. E para conseguilo, desde o Goberno alternativo do BNG, propoñemos un novo modelo de vivenda protexida baseado en 3 grandes liñas de actuación. A primeira, aumentar o parque público de vivenda e estender a perpetuidade a calificación de toda a vivenda protexida. En segundo lugar, intervir no mercado libre para limitar o prezo do aluguer. E a terceira liña sería establecer unha rede de protección social para garantir que non se quede ningunha persoa na rúa sen vivenda. En definitiva, desde o BNG consideramos que o problema da vivenda é un problema de primeira magnitude que necesita medidas de fondo e de calado e unha delas é unha nova política social de vivenda que coloque o dereito á vivenda por riba da especulación.